Imos coa información deportiva. Álex Vidal fai balance do seu primeiro ano retirado do taekwondo. O exdeportista adicado agora á política segue vencellado a este mundo, pero cun ritmo máis pausado. Hai aproximadamente un ano, o ribeirense Álex Vidal anunciou a súa retirada do deporte. Despois de moitos anos competindo en taekwondo, o deportista decidiu poñer fin á súa carreira logo de sufrir diferentes lesións na parte final da súa vida deportiva. Agora segue vencellado ao deporte, pero ten outros proxectos. Máis golpes xa dixen que non quería levar, entón agora o que fago é deporte amateur, intento, como ben sabedes todos, bueno, pois a miña ahora a parte de cargo público, pois xa non só me engloba o taekwondo, sino me engloba todo o mundo de deportes. Estou un poquinho máis apartado do taekwondo porque o tempo non me permite nin ver a rapazada de estar, nin así. Sigo vinculado igual, porque os nenos se me chaman, teñen o meu número por se teñen algún problema ou non saben como atascarse en calquera cousa, que sempre estarei vinculado ao taekwondo polas raíces que me deron, pero ahora sí que xa me engloba a miña vida pública pois máis deportes. Mentres que na súa vida persoal intenta desfrutar das paraxes de Ribeira. Volvín a retomar un pouquiño o de camiñar polos senderos de monte, trotar un pouco, teño unha condromalacia na rodilla que non me permite facer un deporte de exixencia, pero sí seguir desfrutando do mundo do deporte. A vida dun deportista de élite ten un ritmo moi acelerado, algo que comparou co cargo público que ten na actualidade. Algo que non me deixa moito tempo, entón sempre estamos ocupados de aquí para lá, falando con clubes, mirando instalacións, entón ao final o meu ritmo non para. Eu notaría máis se o meu ritmo fora máis pausado, se tuvera un traballo moi sedentario, pois ao mellor sí que o botaría de falta, pero nada, o meu tempo está sempre ocupado e grazas a Deus é unha persoa moi activa e gusta de ter o tempo ocupado. Si hai unha cousa que non botan falta. Viaxar, eu sonche franco, era algo que sempre dixen, a min encanta o deporte, pero colliño un pouco de tirria aos aeroportos. As horas de espera, estar ali, andar dun lado para outro, estrés, pois a verdade é que esa calma sí que na boto nada en falta. Boto en falta aos meus compañeiros, esas vivenzas, ter eso que distí, ese gusanillo de ter unha preparación e ver como chegas ao día exacto deso. Agora o ritmo está marcado por outras cousas na miña vida e no tema de facer deportes, xa che digo, tamén o meu corpo tamén me estaba dicindo que a exixencia esa, como dixo, polas carencias que teño na miña rodilla, pois tamén agradece esa calma. Sí que sei que todavía vai un ano alá, o gusanillo moitas veces vexo eso, como outro día ver a entrenar en Soño Olímpico, así, aos meus compañeiros de batalla, e ao final sí que algo sí que tal, pero despois tamén no momento que podes estar na realidade, si fago isto, mañán vou ter dores por todos lados. Seguirá practicando outro tipo de deportes e de cara ao futuro seguir vencellado ao taekwondo e nunca se sabe se como adestrador. Sigo intentando estar ao día no taekwondo porque sigo, como dixen, sigo tendo contacto cos rapaces, vendo como evoluciona, é un deporte máis, só que eu teño que estar atento porque en Ribera temos o clube, un dos clubes máis laureados a nivel de España e de nivel mundial, e entón, pois ao final tens que estar ao día nas normas, en todo o que vai surxindo no taekwondo, porque queiras que non, a miña vinculación foron durante 14 anos como profesional. Entón, o gusanillo quedache dentro e ver como evoluciona o deporte que ti fixestes, que ti defendestes, que ti lograstes os éxitos, tanto a nivel persoal como para a cidade de Ribeira, pois ao final estás ao día e non se sabe nunca onde nos van a levar os camiños. En principio, agora mesmo, o meu traballo ocúpame moito tempo, pero nun futuro se son capaz o meu traballo cambiara ou tuvera moito máis tempo, pois por que non? Por que non dar todo o cariño que che dou o taekwondo, pode devolver yo a mellor ás novas xeracións. Tamén afondou na boa saúde que ten esta disciplina en Ribeira e tamén no Barbanza, con taekwondistas que apuntan maneiras. A progresión dos nenos, aquí en Ribeira hai nenos cadetes, que hai un grupo moi forte, a que máis destaca pode ser a Ainara Piñeiro, pero todavía unha cativa. Cambiar de categorías, moitas veces eses saltos pasa en todos os deportes, que en cadete és unha estrela, en junior xa non é tan estrela, en absoluto pois as exixencias ou o metabolismo ou un montón de carencias da vida, chegar arriba é moi difícil. Que hai xenética, que hai traballo detrás para chegar? Eu creo que sí, como che dixen, aquí en Ribeira agora mesmo a un largo prazo hai xente moi boa en cadete, e
a medio corto prazo natural ten unha nena que non é do Barbanza, pero si é destra no natural, que é Carla César, que ao final tamén é unha nena que xa foi campeona de Europa Sub-21, entón, bueno, está aí ben colocada